E aquí termina a Illa do Tesouro, Treasure Island. Sería xenial atopar un tesouro. Fante, non saberás de algún tesouro enterrado? Pois non, linda, pero iso non é un problema, a problem. Eu mesmo podo enterralo. Como? Podo sacar un tesouro da miña maleta from my suitcase e agochalo. Logo, douvos un mapa con pistas para que o poidades atopar. Queredes xogar? Do you want to play? Sí! E que vai ser o tesouro? Unhas moedas? Unha coroa? Non sexades impacientes. Don't be impatient. Pois a min pareceme unha caixiña. A verdade é que esperaba máis de ti, Fante. Iso é un cofre do tesouro, non un tesouro. O tesouro vai dentro. Bo, xa o sabía. Só vos estaba poñendo a prova. Aquí tedes o mapa do tesouro, the treasure map. Pero hai un prazo para atopalo. Ata que se poña o sol, till the sunset. O tesouro será noso. Ata logo, rapaces. See you. Hai 3 números. O 1, o 2 e o 3. Debe ser un código secreto. Necesitamos un ordenador, papel, lápis e unha piña. Unha piña. Para a merenda están moi ricas e teñen moitísimas vitaminas. Mirade! Nina atopou algo. É certo, hai 3 anotacións. Esta é a primeira. Na esquina, moi agochado, unha linda mensaxe metín. Xunto a un hai un cadrado. Que quererá representar? Eu creo que é o meu curraliño, que tamén ten forma cadrada. Non, é a casa de Nina. É cadrada a eula frambuesa como os números. Pois eu creo que é a ponte que hai sobre o río. Eu dígovos que está no meu curraliño. É cadrado como o debuxo do mapa. Ademais, na pista falaba dunha linda mensaxe. E eu chámome Linda, polo que seguro que facía referencia ao meu nome. Por último, falaba de algo agochado nunha esquina. E aquí hai 4. Estará nunha delas. O que dis non ten sentido. A clave está nos números. A casa de Nina ule a 1 e aquí ule a 9. Non vos digo máis. Eu vou para ali. Pois eu vou buscar a ponte. Te dado. A mensaxe agochada nunha esquina, como sospeitaba. Moi ben, Nina, fóchela mellor. 20 pasos á casa, ti camiñas desde a ponte, e ali por onde pasas... Falta un anaco da frase. Resolvemos a primeira pista. Deberíamos mirar a segunda. Pista número 2. Está esperando ta sorte. Ou sexa, que a pista completa sería 20 pasos á casa, ti camiñas desde a ponte. E ali por onde pasas está esperándote a sorte. Hai que ir á ponte. Sí! Veña, imos. Temos que contar 20 pasos en dirección á casa de Tupa. 1, 2, 3... E 20. Rapaces, aquí non vexo nada. Contáchelos mal. Hai que contalos así. 1, 2 e 20. Que raro, aquí non vexo nada. Contástelos mal os 2. Tedes que pensar que a pista a escribiu Fante. Así que hai que imitar os seus pasos. Vou dar saltos, un por cada paso, mentres imito a voz de Fante. Boa idea, pero deberías dicir algún número en inglés para que os pasos sexan máis exactos. Rapaces, non vos oio ben. Que estades dicindo? Agora vou. 1, 2, 3, 19 e 20. Que raro, aquí tampouco hai nada. E onde estará a estrela que ven no mapa? Ten que estar no chan ou no ceo. No ceo. Non creo que sexa tan complicado. Non creo que facer un foguete sexa complicado. Polo menos para algunhas xirafas. Eu creo que está claro. Hai que ir á lúa. Á lúa? Iso non ten sentido. Claro, por iso era na ponte. Desde ali poderemos ver o reflexo da lúa na auga. Vamos, hai que facer traxes de submarinista. Rapaces, eu creo que... Estela! Nina atopou a estrela. Un triángulo,
como o da terceira pista do mapa. A ver, a pista número 3. Se a pista atopaches, vai ao sitio ali indicado. Xunto ao home ali cravado, o tesouro está enterrado. E o triángulo que podería ser? Quizáis o outeiro de Fante. Podería ser unha pirámide. O home ali cravado. Fante está nolo poñendo realmente difícil. Tupa, tupa, tupa! Claro, Nina ten razón. O triángulo é a casa de Tupa. E o home ali cravado é o espantallo da horta. É verdade. Casi o temos. Atopamos o tesouro! Parabéns! Congratulations! E que é ese papel? É un mapa para buscar outro tesouro. Así poderedes xogar mañá a buscar outro tesouro. Mañá por outro tesouro. Te dado, te dado. Contigo